que narro baixo os títulos dos Anxos nunca dormen non acontece nun lugar que eu habitei, senón nun lugar que me habitou durante moito tempo. Un lugar que desde hai moito fun alimentando coas diferentes sensacións e emocións que sentín, coas imaxes que fun acumulando e cos silencios que fun escoitando. Esta historia dunha vila sen nome, que vive na atemporalidade e na que o tempo parece parado, aí están os reloxos que non funcionan, e na que o mar afecta plenamente e de maneira distinta a existencia de todos os personaxes. Pero esta historia fala sobre todo dunha casa de hóspedes chamada Atlantis e dos seus habitantes. A casa Atlantis, cuxo organismo foi marcado pola historia da caza da balea, é un lugar de entrada enigmático e pronto vemos que agocha algo. Nesa casa viven personaxes distintos, no sentido de extravagantes. Trátase, en algúns casos, de perdedores magníficos que elixiron quedar a resistir, sublimando para iso a súa existencia e as cousas pequenas de todos os días. Os habitantes da casa Atlantis saben que nada na vida ten tanta importancia como a vida mesma e viven no mundo poéticamente. Son artistas, cada un a súa maneira. En contraste con outros personaxes da vila, que son conservadores e mesmo reaccionarios, é dicir, que queren reactivar un pasado, estes personaxes son libertarios e xenerosos e son moi conscientes de que se atopan nunha etapa de transición, de que todo flúe como o mar que os rodea e cuxo vaivén non lle sé estranxeiro, ben ao contrario, porque esas ondas que cada día lavan a beira e nas que Xonás xoga como un peixe tamén albergaron moitas tragedias persoais. É certo que algúns destes personaxes libertarios non aceptan un destino demasiado inclemente e loitan contra el como que loita cunha tormenta no mar. Penso no carácter excesivo de Lois, o cazador de baleas, que ten que vivir cunha dor demasiado grande, ou nunha das inquilinas, profesora de francés, que busca reparación. Outros personaxes como Viator, o home portugués, aceptan a súa extravagancia. Estrela, a patroa da casa, patroa en todos os sentidos do termo, a que leva o barco e a que salva, ela nutre e fai soñar e ao mesmo tempo sacrificase no seu día a día. Xonás, o seu fillo maior, goza de existencia plenamente e Natalia, a súa filla, soña de outra maneira e ela é a única que proxecta sair deste lugar. Deixaremos un tempo de coñecer estes personaxes, non vos digo máis sobre eles, pero direivos algo que me parece importante. Sei que os temas que se tratan no libro son moi duros. Falase da angustia, da ansiedade, de perdas persoais, de como a educación forma os espíritos e transmite medos. Isto preocupa moitísimo e creo que trato moito neste libro. De como a guerra civil deixou pegadas aínda presentes, tanto no plano individual como no colectivo. Así é todo, mesmo se esta historia é unha traxedia, non quixen facer dele un drama. E por iso que para contala tomei man do humor, de situacións improbables e incluso de pasaxes surrealistas ou mesmo absurdas. Porque esta historia precisaba personaxes cheos de vida e de cor que fosen capaces de cuestionar a existencia con reflexións profundas. E precisaba personaxes así para que a realidade e a profundidade da traxedia fosen soportables. Este libro, que ten varias intrigas que se van a cruzar e que teñen moito que ver entre elas, fala da necesidade de exercicio da memoria como reparación, a memoria individual pero tamén a colectiva. Fala da necesidade de confrontación, que non é enfrontamento. Fala de conciliación. Fala dun traballo de escrita ou de xustiza que se ten que facer ben para que despois podan os personaxes pasar a página correctamente. Este libro fala do perdón dun pobo para consigo mesmo e do grau de madurez que ese pobo amosa. Neste caso, ese grau de perdón e de madurez vese en gran parte na decadencia da vila. Porque percorrendo as páxinas do libro queda claro que a vila na que acontece historia é unha vila que non se perdoou aínda e que por iso deixa caer as casas que teñen unha historia, cubrindo-as cun modernismo que non lles queda ben, porque entre o pasado e a actualidade existe un abismo. Porque falta algo entre eles. Falta moito, e ese moito non se comunicou nunca, porque nesta historia non hai sinceridade, non aínda. No libro hai grupos demasiado distantes que por algunha razón non poden entenderse entre eles, porque cada quen está no seu lado perpetuando unha postura e mesmo un mundo. Porque este libro fala tamén do odio e das súas consecuencias, e de novo penso en Lois, o cazador de balea, o que eu chamo o home balea, que garda unha idea do seu pasado, e esa idea vai condicionar a súa existencia, así como a das persoas para ele máis queridas. En todo caso, nesta historia existe un problema de entendemento entre as partes, que se ten que resolver dunha vez para que as persoas, así como a vila, se reconstitúan de maneira armoniosa e pacífica. O Atlantis é un ventre de balea, un lugar bíblico por excelencia, e dentro dela fronteira entre o real e o fantástico, ou onírico, están a veces desvanecidas.
En todo caso, os que deciden quedar dentro deste lugar terán que transformar os seus medos, como dixen antes. Pero é alguén chegado do exterior, un estranxeiro, o que os vai axudar a facer este traballo de transición. Ese personaxe exterior vai estar representado na figura de Jeremías. Jeremías, o protagonista, é un restaurador por momentos a cada historia. Pouco a pouco, a través da observación e das vivencias atlánticas, como chama Jeremías, comenzará a entenderse e a aceptarse, pero tamén a entender os demais. E en grande medida o exercicio de escrita o que lle axudará a ir analizando o que hai debaixo das apariencias. Pero Jeremías non é o único capaz de restaurar. El tamén vai ser restaurado, por dicirlo de alguma maneira, grazas a outros personaxes. Velaí a importancia da confrontación co outro, co que é diferente. As baleas podían escoitar o seu canto, ese canto que tantas emocións primixenias e máxicas foi despertar a todo aquel que o escoita a miles de kilómetros de distancia. Hoxe apenas se poden comunicar entre elas a distancia por todo o ruido que hai no mar. Este libro fala do silencio que se pode escoitar, como Dios psiquiatra que introduce a historia. Un home capaz de escoitar entre os mundos, e ese silencio atravesa xeracións con todo o seu peso psicolóxico. Pero sobre todo este libro quere falar da vida, porque todo está aí para que o corazón da balea, como aquel corazón que Lois o cazador tivo entre as mans, comece a latexar outra vez. A vida está aí para ser vivida, e non como pulsión triste que faga morrer cada día un pouco máis. A memoria latexa en cada un dos personaxes e pide mediación e entendemento, pide sinceridade, que cada quen fale para saber que pasou realmente, para poder pechar ben as feridas que ainda son muitas. E despois de lermos estas palabras sobre a obra, quería dar, digamos que esta historia que me habitou debelle moito a certas persoas, debelle moito a autores como Melville, o autor de Moby Dick, Herman Melville, que está moi presente do principio ata o final, evidentemente. Debelle moito a Nicolas Bouvier, un home sobre o que traballei moito, que me fixo amar o mundo dos bechos, dos insectos, a súa simboloxía. Sí, Nicolas Bouvier tamén ten moita importancia aquí. Despois Dionisio Pereira, do que eu nada sabía e que me fixo comprender tanto do meu propio pasado. Gracias ao libro que me regalaste, unha conferencia que escoitamos aquí fora na Casa da Cultura, que vira presentar o seu libro, e é o Loita de Clases, e Recensión franquista no mar. Ese libro aquí é esencial, e agradecelle desde aquí para responder. Despois está a Biblia, está moi presente, de temas bíblicos e referencias bíblicas moi importantes para mí, tamén ten moita importancia. E despois hai outros autores que quizáis non cito aquí na entrada, nos agradecementos, pero como Mark Twain, o creador de Huckleberry Finn, que tamén ten algo que ver na historia, ou autores franceses. Aí hai moito, eu creo que, de literatura da América do Sur tamén. Non, da América do Sur non, da América de Estados Unidos, pero da parte do Sur. E depois autores franceses que a veces cito no libro. Despois este libro débelle moito a certas conversas que tiven con moitas persoas, unha das miñas amigas do Virulegio, e se non, Alfonso Abel, aquí presente, co que pasamos un verán, eu creo que para min extraordinario, de conversas e falas, sobre todo, sobre símbolos, e bueno, regaloume obras para min de referencia importante. E despois tamén lle dou moitas correccións aos correctores que me axudaron. Archi, non sei se te lembras, as correccións a correr antes de entregar o libro á editorial, estivemos correxindo este libro, bueno, que saibas que ti tamén estás e despois a propia editorial dos seus correctores tamén teñen moita importancia aquí, porque hai cousas que parecen evidentes, ao final danche suxestión a veces que podes aceptar, que podes non aceptar o mellor, pero que me pareceron moitas veces moi interesantes e moi enriquecedoras. Foi unhas correccións tanto con Archi, con Archimiro Fernández, como co persoal, bueno, coas persoas de Xerais, que foi, de verdad que foi enriquecedor. Despois, hai unha grande homenaxe que está no título, e esta homenaxe é a unha nena que nos anos 50, nos principios dos anos 50, tiña que ir a misa con súa abuela, iba a ser chea de sono, chegaba e poñase no banco, poñase a dormir, e a abuela deixaba de dormir, as outras mulleres rían, dicindo, pero bueno, esta menina, e decía, pero, mamá Teresa, pero é que os santos nunca dormen.
digo, alguna vez, quizáis, alguna vez faigo con eso, porque as outras mulleres criticaban, mira, esta que está dicindo con Santorini, a miña bisavó decía, pero que pasa, por que vos rides? Non podes facer ese tipo de preguntas. Pois, que quixen facer algo con esa frase e foi o encontro cun restaurador de Santos o que me fixo realmente emprender esta viaxe. E o home que creou o Anxo con lentes, que está aquí. Este home é un artesán de Santiago de Compostela que atopei na súa porta, estaba na porta e saía este cheiro de vernices, de resinas, de madeira cortada e parei na porta e tenía a mirar e dixo, pasa para dentro e pasei, e eu levaba o can, dixo, no can tamén, entón pasamos os dos e bueno, pasamos a primeira mañá maravillosa, ensinoume todo estaba así como moi desordenado, pero sacaba santos, explicaba unha historia, quitaba libros de arte, eu non podía ler xa, e que me podes ler esta parte, eu leía as partes dos libros de arte que me pedía, e tivemos conversas moi, a verdade que moi interesantes, moi poéticas, eu diría, e guardo un recordo moi bo. E despois ensinoume o santo con lentes, dixome, mira, que fixen, e con moito orgullo, digo, vaya, pois sí que bonito. Anos despois volvín, estaba o seu sobrinho, preguntei se podía fotografalo. E díxome que si, puxome nun banco, aquí está o banco, así na porta do taller, porque dentro é escuro. Entón, para que o pudese fotografar ben, pois, cunha cámara, pesadísima, levaba un dinosaurio comigo. Levaba unha cámara, pero facías antes as fotos así en blanco e negro. E puxome ali fora para que a vise mellor. E nada, e dixen que tiña que facer algo con iso. Con todo isto, pois naceron os santos nunca dormen. E despois hai moito máis, porque como vos dixen, a creación da vila son moitas sensacións, silencios que se escoitaron, casas que vin e que me deron, pues, paisaxes que vin, quizás, e veredes que non ten nome, a vila non ten nome, podedes imaginar calquera cousa.